A Pterostilia é un complexo fenómeno floral que atraiu a atención de moitos científicos desde que Darwin en 1877 escribiu o seu libro The Different Forms of Flowers on Plants of the Same Species. A Pterostilia é un polimorfismo xenético no que unha mesma especie de planta presenta flores con diferente morfoloxía. Unhas flores presentan estilos longos e estames por debaixo, mentres que no morfo oposto os estilos se encontran dispostos por debaixo das anteras. Xeralmente, os estilos e as anteras de morfos opostos encontranse á mesma altura. En xeral, as especies esterostilas presentan un sistema de incompatibilidade xenética que promove os cruzamentos entre individuos diferentes dunha mesma poboación. Ademais, estas especies teñen asociados uns caracteres ancilares particulares para cada morfo floral, como dimorfismo no tamaño dos grans de polen. Nun sistema de flores ercógamas, moitos grans de polen non alcanzan un estigma receptivo e acabanse perdendo sen cumprir a súa función. A Pterostilia é un mecanismo reproductivo que promove a reproducción sexual cruzada nas plantas e, ademais, grazas á reciprocidade entre os morfos, reduce a perda de gametos. Existen varios modelos que tratan de explicar a evolución de Pterostilia, pero aínda non hai consenso en cal é o que mellor se axuste á realidade. Modelo de Charlesworth e Charlesworth, 1979. Este modelo parte dunha flor homostila na que anteras e estigmas se encontran á mesma altura, o que promove a autopolinización. Pero a depresión por endogamia favorece a aparición dun sistema de incompatibilidade dialélica que impide a xerminación do pole en estigmas do mesmo morfotipo floral. O pole dun morfo floral só pode medrar en estigmas do morfo oposto. Non obstante, ao estar os estames e os estigmas á mesma altura, hai un problema de autointerferencia. Isto favorece a aparición de morfotipos florais con anteras e estigmas localizados a alturas recíprocas. Así se orixina unha especie distila. O modelo de Joy de Webb propón que o ancestro a partir do cal se orixina unha especie pterostila presentaría unha flor con ercogamia de aproximación. Unha mutación sinxela orixinaría outro morfo floral previstilo coas anteras á mesma altura pero de estilo curto. Este estado é denominado dimorfismo estilar. E aínda que hai dous morfos florais con estilos longos e curtos, as anteras inicialmente encontraríanse á mesma altura. O problema é que ao non haber reciprocidade entre as alturas de anteras e algún dos estigmas, neste sistema pérdese moito pole. Pero os polinizadores son os responsables de seleccionar as flores que comezan a aparecer coas anteras máis baixas e máis altas. Desta maneira, prodúcese unha transición nas alturas das anteras, favorecendo o establecemento de individuos con alturas recíprocas entre verticilos sexuais de ambos morfotipos florais. Xa chegamos ao estado de ercogamia recíproca. O sistema de incompatibilidade dialélica e os caracteres ancilares poden aparecer máis tarde, pero non son imprescindibles para considerar a unha especie distila. No Laboratorio de Ecoloxía e Evolución da Universidade de Vigo buscamos grupos de plantas que presenten distintos grados de polimorfismo na ruta evolutiva cara a Pterostilia. En cada un destes grupos de plantas facemos un estudo morfométrico. Estudamos os seus polinizadores e a eficiencia de cada un para cada taxón. Analizamos os caracteres ancilares asociados ao polimorfismo, o seu sistema de reproducción, e finalmente reconstruímos a historia evolutiva do grupo. De esta maneira podemos mapear nesta filoxenia como foi o proceso evolutivo ata a adquisición da Pterostilia. Ata o momento gaña modelo proposto por Joy de Webb, baseado na proposta inicial de Charles Darwin.